Benvidos e benvidas á sección de orientación de aulas galegas. Hoxe imos presentar a sección de orientación. Unha das preguntas que vos estaredes facendo é: quen forma parte desta sección? Pois ben, eu son Teresa Reigoso. Teño unha consulta de psicoloxía e son orientadora na Escola Universitaria de Relacións Laborais da Coruña. E ademais son a coordinadora desta sección. Ola, son Rocío García Pazos e pertenzo á sección de orientación do proxecto Aulas Galegas. Son licenciada en Pedagogía e actualmente traballo no Centro Pedagóxico Aloumiño en Palas de Rei. Ola, son Emilia Gil e tamén colaboro na sección de orientación de Aulas Galegas. A miña formación é en Pedagogía e Psicopedagogía. Son orientadora no CEI Plurilingüe Calvo Sotelo de O Carballiño. Ola amigos, eu son Patricia Romero Rei e tamén formo parte da sección de orientación da plataforma de Aulas Galegas. A miña formación refírese ao ámbito da pedagogía e psicopedagogía. Actualmente son orientadora na ensinanza pública en secundaria, aínda que actualmente desempeño a miña labor docente no CPI Virxe do Monte de Cospeito. Ante a situación de confinamento, estamos obrigados a traballar, estudar, a pasar o tempo libre, o tempo de xogo na casa. Dende Aulas Galegas, preocupámonos polo que podía estar pasando nas casas, nas familias, con que dificultade podían atoparse. Como podía afectar isto a convivencia, o día a día? Comenzamos a pensar en ferramentas, recursos, dirixidos a quen? Pois a familia, o profesorado e os nenos e nenas. Nesta sección poderedes atopar infinidade de recursos. Decidimos inaugurar a sección con unha serie de recomendacións básicas para levar a cabo durante o confinamento. Tamén poderedes atopar diferentes materiais para traballar as emocións, a resolución de conflictos e técnicas de estudo para levar a cabo un estudo máis eficaz. Estes recursos foron elexidos consensuadamente entre os 4 membros que formamos esta sección de orientación e sempre atendendo as circunstancias de cada momento. Nestes recursos, dadas as circunstancias que estábamos a pasar de illamento pola COVID-19, pensamos en orientacións que puderan axudar o alumnado, as familias e o profesorado en lingua galega. Estes recursos van encamiñados ao control de emocións, ansiedade e tamén a proporcionar estrategias de aprendizaxe para o alumnado. Vos recomendo esta sección pola cantidade de recursos que podedes atopar nela, pola súa diversidade. Uns están referidos ao ámbito académico, é dicir, aspectos como organizarme no estudo, que técnicas podo utilizar para estudar, cales son as recomendacións básicas para facer, por exemplo, a actual ABAU, ou outros aspectos máis referidos a un ámbito quizás lle podemos chamar máis informal, como pode ser a educación emocional, como podemos aprender a resolver conflictos, como combatir a ansiedade e o estrés. Estes son contidos que podedes atopar nesta sección e que ao mellor non atopades nas outras seccións máis referidas ás etapas educativas, por iso eu vos recomendo que lle botedes un vistazo e que ao mesmo tempo sesades vos quen nos propoñades eses temas para abordar nos comentarios de cada unha das entradas. Así que non perdades máis tempo e visitade a nosa sección.